E pasamos xa a nosa contorna. Mañá a Corporación do Concello do Carballiño reunirase na sesión plenaria correspondente ao mes de maio. Nesta sesión aprobarase inicialmente unha proposta de modificación de crédito do Grupo de Goberno que ascende a 1 millón de euros de superávit. Estará destinada a algúns proxectos comprometidos ca cidadanía. Contámoslles máis e, ademais, tamén lles especificamos os outros puntos da orde do día, que son todas mocións da oposición. A Corporación do Concello do Carballiño reunirase mañá en sesión plenaria, a correspondente ao mes de maio. Dentro dos puntos da orde do día, destaca a moción levada polo Grupo de Goberno que consistirá nunha modificación de crédito de preto d'1 millón de euros, que inclúe unha parte orzamentaria do superávit. Estará destinada a actuacións necesarias e tamén para proxectos comprometidos polo Goberno ca cidadanía. Por exemplo, investiránse 200.000 euros que irán destinados ao rural. Entre as rúas que se mellorarán tamén estará o proxecto da apertura da Rúa Carreira. O alcalde Francisco Fumega detállanos hoxe este proxecto. Basicamente, pois, nós levamos unha modificación de crédito por perto de 1 millón de euros, no que van multitud de obras, e, bueno, aplicación dunha parte do superávit e que vai a permitir, bueno, pois, rematar toda unha serie de compromisos que ten o grupo municipal ca cidadanía e cos veciños do Carballiño. Pois moitas rúas, a Rúa Carreira, unha serie de obras que sería prolífico detallar. Vai unha partida de 200.000 euros, 190.000 euros para mellorar no rural, tamén compromisos que hai adquiridos ca cidadanía das distintas parroquias e partidas múltiples para distintos actuacións que entendemos que son necesarias para o Carballiño. En canto ao control da oposición, haberá unha moción do Bloque Nacionalista relativa ao acondicionamento e apertura das piscinas municipais, nas que xa se está a traballar para a súa apertura a mediados deste mes de xuño. Despois, no pleno tamén hai unha moción do BNG sobre a apertura das piscinas municipais. Estánse poñendo a punto neste momento e a idea, pois, é abrilas o 20 de xuño. Un pouco como todos os anos e ata finais de agosto, principios de setembro, pero, bueno, a realidade é que a partir do 15-20 de agosto o descenso de usuarios, pois, é moi notorio. Outra moción, neste caso de Espazo Común, é sobre o proxecto da Rúa Ourense. O alcalde asegura que o Goberno local e a Confederación están traballando na modificación do proxecto para adaptar algúns aspectos antes non previstos. A outra moción deste grupo é relativa ao peche da aula de 3 anos do Campo da Feira. Fumega afirma que unha vez que se peche o período de matriculación para o próximo ano, a Xunta avaliará a viabilidade en canto ao número de nenos de mantela aberta ou pechada. E o Concello, ademais, abrirá un diálogo con eles para que se tome a decisión máis axeitada. Outra moción é relativa á Rúa de Ourense, na que, bueno, pois, dende o Goberno municipal estamos en estreita colaboración e traballando ca Confederación Hidrográfica e, en concreto, co equipo técnico de inxeñeros que están a levar a cabo a reformulación do proxecto. Pequenos detalles que non estaba contemplada a iluminación pública, pero, bueno, eles consideran que é interesante xa deixar enterrado ou soterrado o que é o conxunto da electricidade, co cal, bueno, pois o que é a conexión cos contadores das casas, cos contadores eléctricos, non estaba contemplada no proxecto inicial, igual que outras cuestións técnicas que xa son moi técnicas de tipo hidrográfico e que están a resolver e logo, bueno, pois licitar e executar a obra. E a outra moción que presenta Espazo Común en relación á aula do Campo da Feira, é unha aula que a Consellería, no caso de que non se incremente a matrícula de aquí a finais do período de matriculación que está a punto de rematar, pois considera que ten que pechala porque ten 3 aulas de
esas idades, e entre todas, pois prácticamente cada unha con 25 plazas, pois non se cubren, as plazas sobran moitas plazas. É unha decisión que tomou o Consello Escolar, optar por pechar esa aula, e, bueno, nos trataremos pois de falar ca Xunta e de chegar dentro dunha lógica pois a un acordo que permita pois tomar a decisión máis coherente e máis oportuna. Se non hai rapaces, evidentemente, temos un problema serio, e é un problema que é de toda Galicia, incluso de toda España, vamos, quero dicir, non... En canto ao Partido Popular, levará dúas mocións tamén. A primeira pide o fomento do empadroamento no Concello, que o Goberno local estudará con atención, xa que aseguran que a consideran moi necesaria. A outra moción é a creación dunha axenda cultural e deportiva. Dúas mocións do Partido Popular, unha para fomentar o empadronamento con medidas concretas. Nos estudiaremos con atención esa moción porque entendemos que é necesario, e trataremos tamén de aportar todo o que podamos. Creo que a totalidade da corporación estamos de acordo en que é necesario pois potenciar o que é empadronamento. Neste momento estábamos en 14.300 e pico habitantes. Si chegáramos aos 15.000, a parte das ventaxas que podamos ofertar a título individual a cada un dos veciños do Carballiño, tamén, dentro do punto de vista colectivo, teríamos un incremento importante do que son os recursos por pasar de 15.000 habitantes. E outra moción do Partido Popular fai referencia á creación dunha axenda cultural e deportiva, un pouco ca finalidade que xa está medio feito, que fais así, de coordinar e que non coincidan eventos no mesmo día. A realidade é que o Concello do Carballiño, que a dinámica que ten, pois é moi difícil, e basicamente pois eso é o que vai a pleno.